A Comisión Mixta de Xustiza, presidida polo titular do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e polo vicepresidente da Xunta, acordou solicitar ao Ministerio de Xustiza a creación de 7 novas unidades xudiciais para Galicia en 2022. Na lista figuran un xulgado mixto para Vilagarcía e outro para Ribeira. Este último leva sendo demandado dende hai anos non só polo colectivo de traballadores, senón tamén polos propios órganos xudiciais ante a elevada carga de traballo que soportan os xulgados ribeirenses, cunha pendencia por riba dos 1000 casos tanto na sección civil como na penal. De feito, nas solicitudes formuladas pola Sala do Goberno do Tribunal, priorizáronse aquelas con maior carga de traballo estrutural, que non depende dunha conxuntura que poida ser solucionada cun reforzo temporal. A Comisión solicitará tamén a creación de 2 novas prazas de maxistrado nas seccións penais da Audiencia Provincial da Coruña e de Pontevedra, respectivamente. Haberá que agardar agora a resposta do Goberno Central, que aínda non comunicou o número de unidades que prevé crear en Galicia neste ano.